Son moitas as melloras que se teñen acometido no Colexio Cernadas de Castro nos últimos anos, como a reposición da cuberta. Recentemente, en cumprimento dunha demanda da dirección do centro, procedeuse a habilitar un patio cuberto, proporcionando aos alumnos un espazo de lecer sen depender das condicións climatolóxicas. Se acaba de poñer en marcha este patio cuberto con un investimento de 80.000 euros e que, como decía a alcaldesa, no ano 15 e 16 se fixeron tamén actualizacións sobre todo dos tellados con casi 90.000 euros, polo tanto, nos últimos 4 anos se investiron neste centro casi 170.000 euros que dos tellados, polo tanto, nos euros que